Hoxe por hoxe, ter un traballo non implica directamente ou necesariamente que se teña acceso aos dereitos básicos como son a alimentación, a vivenda, etc. Especialmente entre a xente nova e as mulleres. Cada día son máis os sectores da clase traballadora e do pobo galego empobrecidos, a fenda salarial mesmo aumentou logo da entrada en vigor da última reforma laboral. Hai máis precariedade laboral, máis desigualdade, máis desprotección, máis emigración e máis avellentamento da poboación. Somos cada vez menos galegos e galegas, agonizan máis os sectores productivos e avanza a desertización social e industrial. Esa caída da poboación activa é quizáis o feito máis preocupante no último trimestre do ano, está acompañada dun deterioro das condicións laborais e da destrucción de empregos a xornada completa en favor dos da tempo parcial. Esta campaña o que pretende ser é un chamado a confrontar esta situación ante os gobernos, ante a patronal e a de entender que a mobilización é o elemento fundamental para avanzar en dereitos, que a través de 12 medidas concretamos a resposta a esta realidade, parten da derogación da reforma laboral do 2012 e dun cambio radical na reforma do 2021 para camiñar en políticas de creación de emprego digno, estable e con dereitos. Especialmente poñemos o acento en todo o que ten a ver ca dignificación e co final deste abuso na contratación a tempo parcial, da contratación fixa discontinua. Nos entendemos que o salario mínimo entre profesional no ano 2025 deberá de estar en 1.320,04 euros, que é a maneira de cumprir a Carta Social Europea, a necesidade e o chamado que facemos a un plan galego de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno e servicios públicos, garantir a negociación colectiva en Galiza. Compre avanzar en incorporar novos permisos en medidas que fomenten a corresponsabilidade. Propoñemos tamén a aprobación dunha renda de inserción laboral e social que sustitúa tanto o ingreso mínimo vital como a renda activa de inserción. Un plan galego de protección social e atención ás persoas onde se inclúa a creación dun sistema público galego de servizos de atención ás persoas e, por suposto, recuperar e fortalecer a sanidade pública e o ensino público. Así mesmo, compre poñer en marcha sen demora medidas dirixidas á garantía dunha vivenda digna, incrementar de forma significativa e con un calendario definido o parque público de vivendas sociais, coa implantación das medidas recollidas neste documento, a posibilidade dunha vida digna para a clase traballadora galega veríase aumentada considerablemente. Pero é preciso que os gobernos asuman e poñan en marcha estas propostas, mas tamén que as traballadoras e traballadores tomen conciencia e se mobilicen canda a ciga para exixir a posta en marcha destas medidas e a recuperación dos seus dereitos.